Bueno, este lugar chamase Peitieiros. Como vemos, na miña parte de atrás hai un lagar lítico que está, digamos, datado, polo menos de forma relativa, na Alta Idade Media. Este tipo de lagares pois fálanos dunha zona que tuvo unha actividade vitivinícola moi antiga, con moita tradición. Entón, bueno, a miña intención desde o principio foi revisar, sobre todo no Val do Avia, que a min parecíame unha parte pola documentación moi interesante, e logo por a miña propia tradición familiar recuperar en algún sitio parte desa tradición, non? Entón fui mirando aquelas zonas que tiñan moita tradición, sobre todo na produción de viños tintos, que era o que a mí me interesaba realmente. Bueno, eu conservo, desas prácticas, conservo un pouquiño, salvando as distancias, porque xa hai nova tecnoloxía, pero intento ser o máis fiel posible a esas prácticas, non? Prácticas máis ben de 100 anos para atrás. Interésame máis as prácticas de 100 anos para atrás, sobre todo a nivel vitícola, da viña, pero tamén da tradición de elaboración de viños en certos aspectos, que as prácticas de 50 anos para atrás, porque as prácticas de 50 anos para atrás é un tipo de práctica, sobre todo enolóxica, que non é a tradicional, é pseudo-moderna. Eu na miña práctica vitícola o que intento manter é, por un lado, recuperar vellas castes, e noutras, intentar que a vide, digamos, este o mellor posible. Bueno, eu non introduzco innovación ninguna, de feito, a miña ilusión é intentar achegarme o máis posible ás innovacións que se facían no século XVIII ou no XIX. Daquela era unha innovación, hoxe, eso chamámoslle tradición. Entón, para min a innovación é a tradición. Eu sempre pensei, porque eu tamén escoitaba a meu avó, e a meu tío, e a outra xente, porque escoitando aprendes moito. Entón, tanta xente facendo a mesma actividade durante séculos, evidentemente, está un engranaxe que está moi ben engrasado. Entón, non é cuestión de intentar poñerse moi tolos para intentar introducir novedades que xa existían, que simplemente tens que ir recabar un poquinho de información e probablemente a encontres. Entón, para min o máis importante é a viña. Na viña está escrito o que vai ser o viño, só tens que cuidala ben. Si, o tostado tinto era un vello soño que eu tiña, do que escoitaba falar moitas veces a meus pais. Meu avó facía o branco, pero tamén hubo algún ano que o fixo tinto, que aquí no Ribeiro pode parecer unha rareza, pero non é tal rareza, sino que tempos atrás sí que se facía tamén tinto. Ainda que xa digo, o xeral era facelo branco, porque as variedades brancas, sobre todo a treixadura, dan moito máis xogo que as tintas. As tintas teñen un secado moito máis complexo, pasifica moito máis rápido e o aproveitamento e o rendemento é menor, pero tamén dá un nivel de viño cunhas características e unhas peculiaridades moi distintas ao branco. É un viño máis serio ao principio, pero tamén é moito máis longo. Unha das cuestións que me rebulía era facer algo que vin en Francelos, na zona de Balboa, que era unha zona controlada por o mosteiro de Melón. Que, claro, a documentación que hai, se a consultas un pouquiño, tamén é moi xugosa, non? Entón, ali hai unha serie de adegas pequenas que teñen un oco aberto no Penedo, con cheo de sábrego. Entón, en algunha destas adegas ainda aparecía algún casco metido. Hai moitos anos eu vía estas prácticas moitas veces en covas abertas, en adegas de veciños, así que eu, hai un par de anos, decidín facer ese mismo ensayo. Entón, abrín un burato nunha viña, que é na de San Lorenzo da Pena, e metín ali 400 botellas e tapeinas. Bueno, botaron ali 2 anos, e a experiencia foi moi positiva, porque, claro, hai que darse conta de que debaixo da terra ou metidos dentro dunha mina, as condicións de luz, as condicións de temperatura, calquer tipo de vibración ou calquer tipo de movimento é mínimo, é moi estable. Entón, está moi estabilizado durante tanto tempo, a evolución tamén vai moi devagar. Ao utilizar cortizas de corcho natural, esa evolución, calquera evolución vai se dar a través desa cortiza. Entón, bueno, pois a experiencia foi moi positiva e a xente que probou esta experiencia gustoulle moito. O futuro está na tradición, en recuperar o valor das nosas castes, das viñas antigas que están
no ribeiro o 80% están abandonadas, é triste dicilo, pero é así. Hai un montón de socalcos das mellores zonas de viño, e o futuro está en darlle valor engadido precisamente ao que se fai aí, neses lugares tradicionais. Como en calquer outro lugar de Europa onde a tradición é importantísima, é que nos amosan o camiño ao que hai que facer produtos de gran calidade, con viñas que teñan moita calidade, pouca intervención humana, pero a necesaria, non deixa de ser un bonsai a vide, aínda que tratar con cariño, pero non estimulala en exceso, nin dopala, como dicimos, ou darlle unha serie de produtos que a fagan resistentes a plagas e que non desenvolvan eles a súa propia capacidade.